A falla de persoal para cubrir as quendas de socorrismo durante os últimos anos levou o Concello da Pobra a promover a realización dun curso para a obtención do título profesional que habilite os alumnos a desenvolver tarefas de salvamento tanto en espazos naturais como en instalacións acuáticas. Leva habendo nestos últimos anos falta de socorristas e agora o decreto que antes o regulaba tuvo unha pequena flexibilización o cal permite poñer en marcha este curso para garantir que este verán tanto nestas praias como as da contorna teñamos profesionais nas nosas praias. O curso, cun máximo de 25 prazas, impartirase dende mediados de marzo durante as fins de semana e días festivos para facilitar a asistencia de mozos que están estudando. Os aspirantes deberán ser maiores de 18 anos e ter rematado a ESO, ademais de superar as probas de acceso. Os rapaces teñen que ter 18 anos cumpridos para poder acceder. Despois tamén teñen que ter a ESO e pasar a prueba esta que estamos falando. Unha vai con aletas, unha serie de... Os que non saben nadar xa nas pasan, por iso sacamos as 120 horas esas de encima. E logo o que vai ser, volvemos a ser socorristas como os de antes. Volvemos a ser socorristas de primeiros auxilios, prácticas de tabla, prácticas de zodia, embarcación, moto de agua, traballar con flopis, con material auxiliar co que contamos os socorristas e saber un pouquiño o que é a legislación tamén, porque fainos falta. Os interesados en inscribirse poden facelo nas oficinas de Seforgasa ou no Concello a través do axente de emprego. O prezo é de 450 € por alumno.